O ano pasado a fonte deixou de botar agua e nós fixamos un pequeno arranxo porque o tema era aí arriba. Un arranxo desde os veciños. Sí, dos veciños. Unha iniciativa veciñal. Arreglámola, pero cando foi do Herminia, o temporal acabou de destrozala. Todos entendemos que esa fonte, se non bota agua, acabase, destrúese. Los vecinos tenemos pues mucho cariño a la fuente, nos da muchísima pena, está todo muy abandonado, muy dejado. Isto non pode estar así, é parte da nosa historia. A fonte foi feita no 1911, o sea, ten 115 anos casi. Desplazámonos ata o Concello e nos prometeu que antes de rematar o ano esta obra ibas a cometer. Estamos en marzo de 2025 e aquí non apareceu nadie. O Concello transmitiunos que o pasado 4 de febreiro reunirse cos veciños da localidade para trasladarlles que a fonte sería arranxada, e o caso que o proceso é máis complicado do que parece polo feito de que teñen que aprobar un novo plan de obra. O resumo é que tratarán de arranxala no menos tempo posible. Os veciños do Maio que estades vendo aquí en Esteiro son os responsables de que a fonte da Pontella volva suministrar auga a toda esta parroquia. Unha fonte que estades vendo ten 4 canos polos que xa saen auga, pero que levaban moitos meses sen facelo por mor dos temporais de inverno, tamén por falta de mantemento. Pero hoxe, por fin, volven dar auga en parte. Xosé, moi boas tardes e grazas a vos, aos veciños, non? Hola, boa tarde. Grazas a vos por facer o seco. Exactamente, isto é unha parte moi importante da historia do Maio e nós non estamos dispostos a que esta parte da historia morre, porque para nós é moi importante e tamén pola memoria dos que loitaron no seu día e tiñamos que arreglala, claro. Xuntastes vos maiores, non tan maiores, novos? Xuntámonos de todo, maiores, xóvenes, de todo. Decidimos o sábado ir, mirar a avería e solucionala. Sí. Claro, falábamos dunha falta de mantemento tamén, quizáis pois do paso de todos os temporais. Cal era a avería que lle fixestes para arranxala? Primeiro fomos a donde nace, miramos se había agua, efectivamente había agua, e logo viñamos seguindo a tubería hasta donde topamos a rotura. Solucionámola, e viñamos aquí, tamén arreglamos aquí o colector, e xa está, non era tanto. Non se tardou tanto tempo, non? No, querer é poder. Querer é poder. Este é un aviso para as institucións públicas, que son responsables, querer é poder. Falábasme, gracias Xosé, dun punto importante da historia daqui do Maio, pero tamén estamos falando de epicentro da vida social aquí nos Maios. Moi boas tardes, José. Iso é así, non é? Queredes que se manteña a súa imaxe tal e como era? Sí, por supuesto, queremos que se encontre así a imaxe como é, porque este é un sitio onde, bueno, nos representamos todos do pueblo, aquí facemos unhas festas, aquí estamos todos ben acollidos, e queremos que esta fonte pois que quede aquí e que non se mova daqui, porque volvo a repetir que como isto deixe de botar agua algún día vai desaparecer, como desapareceu muiños e cousas desas. Entonces nós lucharemos a que isto non desaparezca. Que significa para vos ter esta fonte botando auga? A fonte botando auga pois é unha lucha dos antepasados, non, que lucharon moito para coller a agua, porque a agua non é como agora que abres o grifo a sale. Antes tuveron que ir ao monte buscar a agua. Incluso vir aquí as casas non traía agua, a agua non iba directamente, había que ir buscar aquí con caldeiros. Eu non me acordo, por supuesto, que na miña casa xa había agua. Entonces é o que é toda persona antigua, non, que sabe isto, é reconocer a Pontella todo o Maio, reconoce que a Pontella pois, é o seu símbolo. Desde logo o pobo unido fixo isto posible, non? Fixo que eses 4 canos poideran volver sair auga. Sí, o pueblo, eso todo, o pueblo unido, o pueblo de Esteiro ahora mismo, pois ten que se unir moito máis, porque, bueno, pois non queremos perder todo o que hai, sinceramente. Bueno, pois moitísimas gracias, José, Xosé, todo o resto de veciños que estades aquí, que sei que é moi importante para vos esta fonte, unha fonte que, por certo, xa hai anos que intentaron sacar daqui do seu lugar orixinal e que eles tamén xuntándose, reivindicando, lograron que se mantivera. E agora quizáis non é da maneira que les esperaban, pero todos xuntos puideron arranxar esta fonte que meses despois volve dar auga por eses 4 canos.